Onde estabas? Baixo. Eh? Al lado da terra. Ao lado da terra. Ah, vale, por aí empezamos ben. E que lle pasa coa terra? Que a terra non xoga con ela. Vale, entón está. Que? Si non xoga con ela, como está? Triste. Vale, pois fai unha lúa triste. Moi ben, vale, seguinte. Compañía das olas do mar. Sabedes que as mareas dependen das lúas, da lúa, non? Vale, entón, agora sei que isto que vos vou pedir vai haber unha risotada moi grande, pero vou, como sei que non o vades facer, vou falar como se fósedes actores profesionais. Que? Vale, a lúa está enamorada do mar. Vale. Pero esta. Ben, foi suave, foi suave. E agora o que vos vou pedir, lúas, é que lle digades unha declaración de amor ao mar. Necesario, imprescindible, se non non saídes desa cadeira hasta mañá. Unha declaración de amor pode ser que bonita, que bonito eres. Te quiero. Unha declaración pode ser como me gustan as túas olas. Unha declaración de amor pode ser que peixes tan bonitos levas aí dentro. Si no, tamén pode ser casa conmigo, Rulín. Vámonos. Vale, chicos. A ver, veña, rapidiño. Va. Acción. Tú primeiro. As olas se moven, moven, olas, movédevos, movédevos. Daniel, muévete. Teo, veña, tócache. Teo, o que se che ocurra. Conmigo, Rulín. Tres, dous, Que olas tan bonitas del mar. Vale, moi ben. Tres, dous. Alex? Mola. Molas. Vale.